Continuamos co deporte da canastra, aínda que neste caso cruzamos o Ponte das Cabras. Falamos do baloncesto Narón, que xoga precisamente este ano co Recinos Ferrol porque ascendeu a Liga EVA. Foi alá polo mes de maio que comezaba da mellor maneira posible para o cadro naronés. Na súa casa, tras unha gran tempada, certificaba ese ascenso, esa boa nova para o deporte naronés. O sábado pola tarde, o baloncesto Narón tiña preparado unha festa con lugar e hora fixados. E ninguén foi quen destragala. Cadro naronesa equipo de Liga EVA xa cadou o ambicioso obxectivo dunha tempada realmente boa. O traballo de todo o ano deu os froitos. Culminouse este fin de semana un triunfo ante o Rosalía Santiagués, 20 puntos, 79-59. O colista do grupo semella unha víctima propicia para que o líder certificase o seu campeonato na primeira división. Tras o bocinazo final, explosión de xúbilo na pista e nas bancadas. Dun bo número de siareiros, deronse cita para presenciar este momento histórico xa para o baloncesto do municipio. O encontro do sábado case foi o de menos. As diferenzas entre os dous equipos eran moi notables. Só as ansias de triunfo dos laranxas podían descomplicar a vida. Os erros propios podían ser o seu pior enemigo. Os homes de Suso Varela foron quen de templar os nervios e xogar como saben, de ir aumentando progresivamente as distancias no luminoso. Foi unha victoria cantada, valeu un ascenso histórico. A trayectoria do baloncesto Narón este curso 2010-2011 foi case inmaculada. Dicimos case, porque tivo un inicio complicado. Dúas derrotas nas dúas xornadas iniciais non fixeron dudar os nosos. Tires aí, colleron o triunfo como hábito. Despois, só dúas derrotas máis nos 22 partidos que disputaron, levando un ritmo que ningún equipo puido seguir. Soutui plantou resistencia, pero os enfrontamentos directos foron a clave. Narón púxose na casa e fora, mostrando que era o mellor entre os mellores. O que pasa é que agora queda outra batalla que superar. A cousa está como está, e a entidade vai necesitar apoios para afrontar un ano na EVA con costes máis elevados. Por iso, dende xa, chamarán as diferentes portas, entre elas, por suposto, a do Concello Naronés. O sábado estivo representado polo actual alcalde, José Manuel Blanco. Seguro que non será doado recabar estas axudas, pero a ocasión ben merece un esforzo para que o que se gañou na pista non se perda nos despachos. Desta forma, a comarca tería dous representantes na EVA, o propio Baloncesto Narón e o Recinor Ferrol CB. Como sabemos, non puido subir a Le Prata. Sen dúbida, este será un duelo interesante. Entre tanta e merecida celebración, partidos. Restan dúas xornadas para rematar a Liga e hai que cumprir co trámite. O seguinte en chegar será precisamente un derbi comarcal, Mil Electricidade Narón, Caranza. Unha boa maneira de celebrar a gran campaña que os dous representantes locais están a levar. Deixamos a un lado os deportes de equipo e centrámonos agora nos actos, nas diferentes actividades que recolleu este 2011. Algúna delas moi clásicas, como podía faltar neste repaso, o Pantin Classic 2011. De novo moitos días de surf de calidade e moito nivel para nomear novo rei e nova raíña. Foi recuperando as datas tradicionais no mes de setembro e de novo foi todo un éxito de participación e de público. O Cabreiroa Pantin Classic 2011 chegou ao seu fin e o fixo por todo alto. Sábado e domingo foron xornadas de non parar, con surf a todas as horas, un espectáculo acorde co nivel agardado. Despois de varios días de eliminatorias, chegaba a hora da verdade, a roldas finais, que nomearían gañadora o sábado, gañador o domingo. Principiamos por orden cronolóxico, coa competición feminina. Despois dunhas series moi sufridas, a final estaba servida. Por un lado, a estadounidense Courtney Colón, vencedora da edición do 2010, que soñaba con repetir. Polo outro, a xoven e debutante en Pantín, a hawaiana Malia Manuel, que buscaba un gran triunfo na súa puxante carreira nesta primeira final do ano para ela. Foi esta a que se levou o gato a auga. Houbo que agardar ata o final para confirmalo, Manuel impúxose cunha puntuación de 16,76 fronte aos 14,34 de Colón. Puntúan as mellores dúas ondas de cada unha,
Lo máximo que se puede conseguir son 20 de valoración. Para esta final, a surfistas contaron con ondas de metro y medio, 2 metros, y apostaron por colocarse en medio de Pantín para coller las mejores condiciones. Despois, ledicia absoluta para de Hawái, saí o Dauga a hombros, como manda a tradición. Aí, a entrega de trofeos, estivo a edil de deportes de Ferrol, Susana Martínez, e o secretario xeral para o deporte, José Ramón Leite. Nada, María Manuel colleu o micrófono e declarou que estivo encantada en Pantín estes días e que volverá seguro para defender Coroa. Así que co primeiro prato forte rematado, se poderá avanzar ata o domingo, xornada final para o cadro masculino, que de novo levou moito público ata a praia. E ali, o triunfo quedouse moito máis preto. Foi para o vasco Aritz Aramburu, un home que coñece ben Pantín e que pasa por ser o mellor surfista español dos últimos tempos. Douse un par de temporadas coa élite mundial, a máxima categoría, lugar no que busca regresar. Victorias como a de onte axudarán. De logo que vendo o seu rendemento esta semana, o primeiro posto non foi unha sorpresa. Aramburu estivo surfeando moi ben todos os días e acadando boas puntuacións nas mangas. O seu último escollo foi o rapaz arxentino Santiago Muniz, de 18 anos, de man pequeno de Alejo, número 14 do mundo. Unhas condicións moi duras e unhas ondas coas que había que batallar, o español non deu opción, venceu cunha puntuación total de 13.67 polos 8.93 do arxentino. Aramburu apostou por irse ao medio da praia, e xa se ulle ben, o ano que ben xa avisou que contaran con el de novo. Punto e final, polo tanto, e contando os días para que regrese o Pantín Classic. Agora a organización lle queda o traballo de despachos, e de recabar apoios para que o gran nivel se manteña ou aumente. Esa é a intención. O primeiro ano son as bodas de prata, 25 anos xa, desexo facer algo especial. Literalmente, se fala dun evento, desexo un antes e un despois dentro do surf en España. Estaremos atentos. Ligamos agora recordo con a actualidade, porque a carreira popular de San Xao deste ano 2012 que ven está xa a volta da esquina. A inscripción xa está aberta e xa informaremos con máis detalles segundo avancen as datas. Pero repasamos o que ocorría o pasado mes de xaneiro. Nesa carreira, de novo con moita participación, na carreira absoluta, na carreira de categorías inferiores, que é, sen dúbida, un símbolo do atletismo popular na nosa cidade. De novo un domingo pola mañá, o atletismo foi o protagonista en Ferrol. As rúas da cidade acolleron unha edición máis, e xa van 28, da carreira popular de San Xiao. Un evento que dá o pistoletazo de saída ao nutrido calendario de actividades a realizar ao longo do ano, que en cada edición aumenta ao seu número de participantes. Contando as categorías de máis idade e engadindo aos rapaces do circuito escolar, preto dun millar de corredores deron o mellor de sí mesmos para culminar con éxito o percorrido marcado. Houbo dúas categorías diferentes e con distinto horario. A primeira, a escolar, con rapaces nados entre 1996 e 2003, que rexiuse polo regulamento do circuito escolar de carreiras populares campo a través. A distancia percorrida veu marcada pola idade, aí os atletas do Ría Ferrol dominaron. E a segunda categoría, a absoluta, cos mellores especialistas inscritos. Nesta categoría, os participantes enfrontáronse a 10 kilómetros. Estes iniciábanse no entorno do pabillón de Esteiro, e remataban tamén no recinto deportivo municipal. Antes, os atletas pasaron por as rúas Españoleto, Taxonera e Avenida de Esteiro, para meterse en Caranza, e regresar ao punto de orixe pola estrada de circunvalación. O que mellor oficio foi Francisco González Sierra. Cántabro, que pertence ao clube Sapporo, invertiu un tempo de 30 minutos e 24 segundos. Non tivemos que agardar moito para topar o primeiro competidor local. Alfredo Freire Sixto, do Ría Ferrol, Concepción Arenal, entrou segundo na meta, a 8 segundos do santanderino. Boa clasificación para o departamental, que tamén foi o mellor dos nosos, no Memorial Adolfo Ross, que ven de vencer na proba de cross disputada no Pinar das Cabazas, en Covas. Pablo Díaz Mera, de Ortigueira, foi quen pechou o podium de honra, 32 segundos por detrás de Freire. Entre os primeiros clasificados, moita representación tamén da comarca de Ferrolterra, con homes de As Pontes, Cedeira ou Narón, que fixeron unha boa carreira. E principalmente homes, porque para topar a primeira muller que cruzou a liña de meta, temos que agardar ata o posto 181, Sonia Botana, de Oleiros,
completou os 10 km en 39 minutos e 2 segundos, liderando as féminas nesta competición foron minoría. Así continuou o incesante goteo de corredores, que ata case 500 foron chegando ata as inmediacións do pabillón de Esteiro. Sen dúbida, todos os participantes contribuíron a unha xornada festiva co atletismo, tamén todos os voluntarios que traballaron para evitar calquera tipo de problema. Agora toca pechar o circuito de carreiras populares de Ferrol e pensarse a noutra multitudinaria edición co nome do patrón da cidade.